día, eu son Rosa Gloria Artaza, profesora do Departamento de Inglés da Escola Oficial de Idiomas da Coruña. Moi bons días, eu son Marco Vélez do Departamento de Francés da mesma Escola de Idiomas. Pois aquí estamos no aeroporto Madrid-Barajas, na T4, camiño a Bratislava, e o noso destino é a Jásikova Escola, onde faremos un job shadow. Un job shadow é unha experiencia de inmersión profesional durante a cal teremos a posibilidade de entrar nas aulas dos profesores da escola a que imos visitar, un pouco para ver como traballan, como funcionan e que experiencias poden ser extrapolables á nosa escola da Coruña. Durante os próximos días teremos vos informados día a día da nosa experiencia en Bratislava. Dobrodano, estamos en Bratislava, por fin, despois dunha noite de descanso. Estamos esperando por Stoica Dubenova, a nosa socia aquí en Bratislava, que nos vai levar a Jásikova Escola para coñecela e coñecer a todos os membros do equipo directivo. Jásikova Escola significa literalmente Escola de Idiomas. Trátase dunha institución moi parecida á nosa propia Escola de Idiomas. É unha institución pública de ensino sostida polo Estado eslovaco, onde a xente pode aprender unha morea de idiomas por moi pouco diñeiro. Durante o día de hoxe tivemos a oportunidade de visitar os dous edificios de que se compón a escola, a Jásikova Escola, separados, distantes un cuarto de hora máis ou menos a pé un do outro. Visitamos varias clases con distintos profesores de inglés e francés e eslovaco, e tamén nos entrevistamos co equipo directivo para que nos dese información básica sobre o funcionamento da institución e a organización das instalacións. Traditional porcelain from Galicia, so maybe you've known it, so they have a number of things, and we thought this could be Yeah, to remind me of you. exactly to remind you of. Pola tarde tivemos a oportunidade de asistir a unha clase de eslovaco xunto con un grupo de alumnos, todos estranxeiros, maioritariamente afganos, sirios, algunha ucraniana, etc., e varios deles refuxiados. Foi unha experiencia bastante interesante. Mañá continuaremos co noso job shadow e teremos a oportunidade de ver novas clases, moi particularmente unha sesión de clases por Skype que nos parece moi interesante, así que seguiremos vos contando a nosa experiencia con moito gusto.
Voilà, hein, donc là vous avez Carlos Núñez, hein, qui est le sonneur, comme je vous disais, le sonneur peut-être le plus connu internationalement. Hein, et là, voilà. Comment? Pardon? Chanteur. Non, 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 c'est tout à fait différent. un petit peu comme le tchèque et le slovaque. Nous comprenons très bien. Ben voilà, oui, hein, c'est... Ouais, mais pas tout le monde comprend très bien, ça dépend. Ça dépend de la personne et ça dépend du contexte. Bon, en fait, je ne sais pas très bien quelle est la différence exactement entre le tchèque et le slovaque, mais j'imagine C'est pas la peine. que ça doit être... En général, c'est... Bon, hein, c'est très bien. C'est... Pardon. Oui. Pardon. Oui. Est-ce que je peux demander comment s'appelle ce Fusiamo Juventus. chanteur? The question could be, how long have you been in the program, in the talent program? I've been in program since this September. So I'm a referee for 13 years since my 18, and What's your ambition for the future? Where would you like to get? I would like to get to the first division, so to the highest level of Slovak National League. Hoxe pola mañá tivemos a oportunidade de visitar o Centro de Formación do Profesorado de Eslovaquia, que viría sendo o equivalente do noso CAFI, que ten a súa sede en Bratislava, do cal dependen distintos organismos regionais que serían pois o equivalente dos nosos CEFORES. Entrevistámonos coa dirección do centro, que nos explicou pormenorizadamente o seu funcionamento e que nos levou posteriormente a percorrer as instalacións e nos explicou un pouquiño pois cales son as actividades que fan cos profesores, etc. Tamén tivemos a oportunidade de entrar nun exame oral que lle estaban facendo a unha profesora que pretendía ser directora, porque aquí para ser membro dun equipo directivo tes que pasar un exame. Bueno, entramos no exame e acompañamos a señora un ratiño mentres presentaba o seu proxecto directivo. E, bueno, con posterioridade quedounos algo de tempo libre para percorrer a cidade e dar unha voltiña antes de volver ás clases da tarde. E este foi o noso día.
Pola mañá collimos un tren desde Bratislava a Viena, unha ruta internacional moi concurrida, pero moi curta tamén, apenas 50 ou 60 kilómetros, como ir de Coruña a Santiago. Pasamos o día enteiro na cidade de Viena visitando os distintos monumentos e desfrutando desta cidade tan sumamente monumental e turística. Apreciase moito a diferenza con Bratislava, porque é unha cidade moito máis concurrida. Así que aquí vos deixamos coas imaxes para que vos entreteñades un pouco.
Hoxe fomos convidados a falar na Radio Eslovaca Nacional por un rapaz, un señor que traballa ali e que é o home dunha profesora de francés que coñecimos na Jazykova Škola. Así que alá nos fomos. A Radio Eslovaca foi creada no ano 93, coincidindo coa escisión, coa creación do país, realmente, coa súa escisión da antiga Checoslovaquia. Conta fundamentalmente con emisións en eslovaco, pero tamén cunhas seccións internacionais en inglés, francés, español, alemán e ruso. E alá nos fomos a falar do noso proxecto en francés, en inglés e tamén na sección en español. Ao longo dos próximos días sairán publicadas as nosas entrevistas e compartiremoslas convosco. Aí vedes as imaxes de Rosa Gloria e miña coas gloriosas bandeiras francesa e estadounidense e con noso anfitrión que moi amablemente nos acolleu na nosa visita á Radio Eslovaca. Na redacción española atenderonnos o equipo de xornalistas que traballan ali coas emisións semanais en español e nos fixeron tamén unha pequena entrevista para publicar ao longo da vindeira semana. Rematamos o día na Jazykova Škola presenciando como se fan as probas de certificación. Aquí vedes como está disposta a aula para facer os exames orais. To arrange something there, but I feel really happy, proud, but tremendously excited about having you as guests of our school. And it was real pleasure, yeah. E velaquí tedes os nosos magníficos diplomas expedidos solemnemente pola Jazykova Škola. Oh, lovely. No, I'm not going to change it. This is my favorite color. Wow. I love red. Yeah, with the typical Slovak motifs. Absolutely beautiful. Thank you very much. Oh, from the Jazykova Jazykova Škola. Beautiful. Thank you very much. This is lovely. That's E rematamos o noso día collendo o tren para marchar a Viena, porque o día seguinte nos saía o avión moi cediño. Ese abrigo misterioso. Ben, xa estamos de volta na casa. Dobra, esta é a fin do noso traballo de Job Shadow na Jazykova Škola de Bratislava. Quero aproveitar a ocasión para agradecer a todas as persoas que nos facilitaron esta viaxe, tanto aquí na Coruña como os que nos acolleron magníficamente en Bratislava. Un agarimoso saúdo, agora comeza o noso traballo de diseminación. Moitas grazas tamén a todos os que nos seguistes durante o noso periplo por Eslovaquia. Se tedes calquera dúbida sobre a nosa estadía en Bratislava, sobre o funcionamento da Jazykova Škola, ou se queredes consultarnos algunha cousa para aprender sobre a nosa experiencia, algún detalle que vos interese, con moito gusto podedes contactarnos no email que vos deixamos impreso na pantalla. Así que, nada, unha vez máis, moitas grazas
e unha aperta moi forte.